Pon na lanza, que pregou as brisas ás contra o día cuberto, desganguxado, entre a néboa do río. Logo todo parou de súpeto e a consciencia golpeou a quietude. Pedra que escachou a superficie fráxil. Auga xélida que salpicou o solo na mañá. Afundimos na escuridade oculta na que non reparáramos a velocidade co que a area atravesaba o seu funil cara ao pasado. Hipoxia. Desalento. Inmortais. Como naquelas películas dos 80, transitan os escaparates do presente. Xuíces investidos en círculos privados de pegallenta admiración, evoladores de afagos, inzados en olas de soliloquios, ebrios de argumentos que repiten unha e outra vez, sempre. Como naquelas películas dos 80, preséntanse como líderes chegados do pasado. Arróupanse de sentenzas, desígnanse posuidores do segredo do futuro. Como naquelas películas dos 80, descóbrenme xenerosos o poder da súa inmortalidade e como nas películas de entón, erguen a espada dispostos a cortar cabezas, porque só eles están no poder da razón e foron unxidos da verdade para liderar as masas anónimas e mudas do futuro. Atendede, atendede, malditos, porque eles pensarán por vós, eles falarán por vós, eles decidirán por vós, porque eles posúen a verdade que vos conceden xenerosamente na súa magnanimidade. Na realidade transitamos na vida como nadamos nun lago, de costas, esforzándonos en estirar os brazos, rotar os ombros facendo que o cóbado case roce a cabeza, xirando a man que se prepara a adentrarse na auga para puxar con forza. Un alarde vestido. Na realidade, miramos cara ao ceo, non imos máis alá da superficie, ignorando conscientemente as profundidades, desprezando os resto dos sentidos, atentos soamente a ese ceo claro e luminoso que nos afasta das augas xeadas e porcas, do fondo escuro e lamacento. Nadamos de costas, só miramos cara ao ceo, debaixo de nós podrecen os cadáveres que fomos deitando no lago, para que ninguén vise esta putrefacción que nos consome, esta verdade pestilente como nos relatos de Jelinek. Un ceo claro e fermoso, apariencia de beleza e calma, mentres a carne se descompón, atada ao chumbo do esquecemento, alí onde ninguén poida vela, oculta. Nadamos de costas. Non queremos mergullar os ollos nas augas do lago e sentir como tira de nós o fondo areoso, succionándonos, devorándonos, levándonos ao seu craquen invisíbel antes de estoupar e envenenar calquera forma de vida no seu vómito de aire respirado. Intercambiamos saúdos amábeis, comentarios banais.